A semana comezou en Galicia cunha detención sonada. Rambo, un dos delincuentes máis buscados nos últimos 8 anos, foi sorprendido por axentes da Garda Civil. Alfredo Sánchez Chacón asasinou a Manuel García, un mozo de 24 anos, dun disparo na cabeza durante as festas patronais de Cuntis do ano 1996. Varias tentativas de homicidio, varias agresións sexuais e nada máis e nada menos que 39 detencións por roubos e atracos a man armada. O máis puro estilo dos maquis da Guerra Civil, Rambo refuxiouse durante meses nos montes da Mariña Luguesa. Rambo sobreviviu 3 meses e medio en condicións extremas, pero baixou ás aldeas para roubar e amenazar os veciños, os que obrigaba a punta de pistola a berrar consignas fascistas e a cantalo cara al sol. Pero Alfredo Sánchez Chacón, o sobrenome de Rambo, vende tamén pola súa capacidade para sobrevivir en lugares como este. Facendo honra ao seu alcume, a realidade da súa historia supera a ficción. El defínese a sí mesmo como un indio do Amazonas, aínda que realmente un asasino e un ladrón que pasou décadas vivindo a marxe da lei. A súa capacidade para sobrevivir no monte valeulle un alcume, o de Rambo, que os que o coñecen ben rexeitan. Na nosa mesa de hoxe falaremos da lenda que envolve a este criminal co catedrático de Psicoloxía Jorge Soural, que repite na nosa mesa. Moi boas noites. Boas noites. Jorge, e co sarxento da Policía Xudicial de Cambre, Manuel Míguez. Que tal, Manuel? Boas noites, Patricia. Moi benvido a Expediente Oculto. Gracias. Pídoche un titular sobre este caso cun personaxe pois tan protagonista e tan definido. Eu empezaría cunha frase paradóxica, dicindo que a longa fuxida de Alfredo Sánchez Chacón rematou nun lugar chamado Calvario. Non crucificado, pero sí detido. Pois é a historia dun home, señores, cunha personalidade moi complexa que coñeceremos de seguido. Anos 80 e 90. A violencia acompaña a Alfredo Sánchez Chacón dende moi novo. Pelexas, bandas, axustes de contas. Un mozo que medre entre conflitos e que vai saltando dun grupo criminal a outro como a quen cambia de chaqueta. Ata que intenta unha saída distinta, alístase na lexión. Pero a disciplina non encaixa co seu carácter. A etapa militar dura pouco, e cando regresa volve o único que coñece: asaltos, roubos, malleiras. Entradas e saídas do cárcere, un historial que medra e un carácter que se endurece. Verán de 1996, Cuntis, Pontevedra. Nun bar da vila, Chacón ergue a arma. Non hai discusión longa, non hai aviso. Un disparo na cabeza, seco, definitivo. No chan queda Manuel García Varela, un rapaz novo, coñecido na vila, cun futuro por diante que se apaga en segundos, sen explicación, sen oportunidade, sen volta atrás. Nese instante o ladrón convértese en asasino. Chacón non espera, non dubida, foxe. Co crime ao lombo, bótase ao monte. Agóchase entre piñeiros e silvas, dorme a rentes do chan. Aliméntase do que atopa. Evita camiños, evita miradas, evita nomes. Lonxe da xente, lonxe da lei. E entón cando nace o alcume, Rambo, un nome de película para un home real. Armado, fuxido, sen raíces, sen freo. A persecución xa está en marcha. Canto tempo pode sobrevivir alguén agochado no monte cun disparo no seu historial? E ata onde está disposto a chegar quen xa non ten nada que perder? Chacón é un home que debutou xa como criminal de forma moi prematura xa na súa adolescencia, pero hai unha noite determinante na súa carreira criminal que marca un punto de inflexión e que o cambia todo, verdade, Manuel? Sí, a verdade que é unha noite macabra. Esa noite, Alfredo, remontámonos ao 18 de agosto de 1996, sale da súa casa e xa sale con ganas de guerra, porque principalmente xa vai armado. Vai a un bar en Pontevedra, xa provoca varios clientes e por unha pequena discusión co camarero, o dueño do bar xa lle dá unha labazada e vaise, pero o camarero dueño ten a mala idea de salir detrás del e fora saca a pistola sin contemplación ningunhas, pégalle un tiro que non lle dá e vaille pegar o segundo pero en casquillaselle. Daí desaparece, ten sorte o dueño do bar, desaparece e vaise a Cuntis.
En Cuntis se celebran esas festas de San Roque, en un bar sobre as 4 da mañá, pois hai aproximadamente 20 personas, todas do pueblo seguramente, estaban celebrando esas festas. Entre elas, desgraciadamente, estaba Manuel García, un mozo de 24 anos que tiña unha vida normal e estaba ali cos seus amigos, incluído o seu irmán. Manuel, en principio, casi non iba a ir, pero o pai habíalle comprar un camión e o día seguinte iba a empezar co camión, pero finalmente decidiu e dixo ao pai que non iba a tomar nada, iba a pasalo ben cos amigos e punto. Vaise a... Cando son as 4 da mañá, entra Alfredo, provoca lío con a maioría dos clientes, dirixese a Manuel, non sei porque Manuel igual lle dixo algo ou lle pareceu... Será porque Manuel quizás tiña esa capacidade que era subcampeón de taekwondo, é dicir, era de artes marciais, era unha persona que fai esa cosa, e entón aí é onde se surxe ese momento crítico que consiste en que fixo. Dirixes a él, ten unhas palabras, non discuten, ten unhas palabras, se saca a pistola do bolsillo e pega un tiro na sien, pero volves a encasquillar a pistola. Sale para fora, probablemente con toda a intención de reparar ese encasquillamiento, non de fuxir, porque senón houbera seguido, volve a entrar, Manuel trata de confrontalo como dicindo, pero que faz, que me puxeche unha pistola na cabeza, en ese momento levanta a arma e pegalle un tiro na sien. E deixa a este rapaz de 22 anos tendido nun charco de sangre e rodeado da súa noiva e dos seus amigos. Esta é a escena dese crime. Madrugada do 19 de agosto de 1996. Cuntis celebra as festas de San Roque. Horas antes as rúas estaban cheas. Cando a Garda Civil entra na cervexaría A24 reina o silencio. Un rapaz xace no chan, Manuel García Varela, un mozo da vila, 24 anos. A súa sentenza foi a repoñerse a un borracho que andaba a molestar os romeiros. Nun xesto cobarde e miserento, Alfredo Sánchez Chacón responde cun disparo a queimarroupa, directo á cabeza. Un prometedor futuro truncado por un disparo sen sentido. A vaíña metálica aparece onde a barra do bar. Hai restos de sangue no pavimento. Non hai sinais de pelexa. Nin tampouco rastro do autor do disparo. Alfredo Sánchez Chacón decide vivir escapando. A fuxida convértese no seu método.